Moi boas a todos e a todas e benvidas de novo ao Estrenados na Estratosfera, o programa para todos os abollados e abolladas como nós. Sexto programa, despois deste parón de verán, e volvemos co misterio na Galiza, desta cos dous primeiros asesinos en serie da Península Ibérica, e os dous son gallegos, ademais. Como sempre, ao meu lado está o fillo de Cielo, o filólogo deste programa. Moi boas, Víctor. Moi boas, Iván, e moi boas a todos os abollados e abolladas. Benvidos a vosa casa de novo despois deste parón de verán. O que falou hasta ahora é o fillo de Estrella, como xa sabedes é o biólogo deste Viaxe sin rumbo, o científico e o faro da verdad. A veces vais a olla, pero el non, el podes confiar. Hoxe falaremos da vida destes dous gallegos. Como un chegou a ser o primeiro asesino de España e outro o primeiro asesino de Portugal, as leyendas que hai en torno a eles e tamén un poquinho a cultura popular que creciu cos seus diversos formatos. Que che parece se empezamos xa? Ok, pois dentro intro. Así esta obra mía no pasa de ser un simple experimento artístico, pero aunque mereciese ser traducida a todas las lenguas del mundo, jamás dejaría de ser una obra de arte gallego, porque está hecha con zumo de tierra y miel de tradición gallega. Estrelados na Estratosfera, un podcast pos abollados como nós. Pois, sí, creo que o primeiro dos casos que temos é o de Diego Alves, que nos vai falar ti un pouquiño, Víctor. Sí, vamos a intentar facer un resumen aquí para introductorio para que a xente sepa quen é esta persona, porque creo que o que vas a falar ti máis ou menos a xente conoce aquí, pero este caso parece que é un pouquiño menos conocido. En Portugal sí, pero aquí non tanto. Claro, porque os asesinatos como foron en Portugal non pesa máis ali, claro. Está máis marcado. Pero el nace aquí, que é a historia, porque, claro. Bueno, vamos falar do Diego Alves, que é como se conoce en Portugal, pero el nace en Santa Gertrudis, un pueblo cercano a Samos, na provincia de Lugo, e nace baixo o nombre de Diego José Augusto Alves, é o primer fillo do matrimonio entre Anselmo José e Rosa, e nace no ano 1810. Bueno, os seus pais, como calquera adulto nesta Galicia profunda desta época, pois traballaban a gandandería, traballaban un poquinho a agricultura, todo minifundista, evidentemente, fora parcelaria e obviamente pois o que hai. E bueno, esta xente traballaba para subsistir, apenas lle chegaba para vivir, por ter non tiñan nin siquiera as terras que traballaban. Entonces, era unha pobreza do día ao día e non había máis. Por isto mismo que se seguiría dando anos, un século despois, seguiríamos na mesma situación, pois, o Diogo, sendo o primer fillo, pois tan pronto empezou a andar, empezou a traballar cos seus pais. Canto máis anos cumplía, pois iba collendo máis obligacións e máis elementos. Isto acabou forjando unha ética de traballo super rígida nel, cousa que viron os pais, estaban moi contentos, obviamente. Así que dixeron, con 13 anos, eu creo que este rapaz ten futuro, vámolo mandar para Portugal. Sí, que a ver, que bueno, era normal nesa época tamén, quero dicir. Sí. A ver, este era moi normal. En Portugal había cidades máis grandes, entón había máis oportunidades de traballo e pensábase que ali podíase prosperar económicamente con maior facilidade que aquí. Na Leira, pois, pouco se podía facer, dixíamos, a cidade e intentas ganar un poquinho máis de cartos. Obviamente isto non é todo bo, porque digo para os pais, mismamente, porque claro. Os pais teñen un fillo que traballa ben, que lle enseñaron, que lle está axudando, ainda que sea unha boca máis para alimentar, en realidad produce máis do que consume. Entón, para eles é un problema mandalo a Portugal, pero ven que é a única oportunidade para que este poda crecer, ainda que sea mínimamente. Entón, pois, bueno, toman esa decisión. Hombre, naquela época, pues, eso era unha oportunidade, ¿no? Con 13 anos xa traballabas igual na casa, quero dicir, ¿no?
ibas a traballar así ou sí, Sí, que, non había outra. claro, el xa levaba traballando o mellor 10 anos, imagínate. Claro. É un pouco, pois, o que pasaba aquí na Costa da Morte non hai tanto marchando para Suíza, que ainda a día de hoxe ainda está Sí, volvendo a ter moito auge. sí, é que era ou marchar para Suíza ou, bueno, quedabas na Costa da Morte traballando igual como, o sea, iban ao mar con 10 anos, sabes que decir? Contaba o meu pai. Exactamente. Claro. Hai que apuntar tamén unha cousa, que os pais non só se desprenden dunha man de obra, fan unha aposta, digamos, porque din, bueno, este rapaz pode marchar para Portugal e o mellor quen sabe. Sona a flauta e volve rico, sabes? Claro, sí, sí. Entonces, pues quítanos de algo. Pero bueno, en principio desfacerse do neno era un problema. A pesar de que tal, pois dicir que sobre todo os gallegos nesta época iban a Lisboa e o Diogo pois tócalle tamén ir a Lisboa. Ali traballaban, xa te podes imaginar, bueno, os de ajuadores, que eran as persoas que iban a buscar a agua ao río ou a fonte para leválo a casa dos ricos, de taxistas, que vamos a explicar ahora como funciona eso. Hai por aí unha imagen que non poden conseguir unha da época en Portugal, pero temos unha similar en Asia. Sí, sona raro, pero bueno, xa veredes por qué. De taxistas, eso, de limpiando, de polas chimeneas, de carboneiros, de peóns, todo ese tipo de cosas, ¿no? Claro. Bueno, pois o Diego con 13 anos lárgase para Lisboa nun carro das vacas. Ele é o máis novo de todos os que van ali. Bueno, en principio funcionalle ben, vamos a dicir. A vida do Diogo en Lisboa crece rápido, gracias a un primo, se mal non me acordo da súa nai, encontrou un traballo de taxista. Isto hai que explicarlo, claro, non hai coches nesa época, pero tes aí unha imagen no tema do Diogo, Sí. se mal non me acordo, que é como uns carros, a ver se a ves aquí porque teño tal. Sí, estou non poñendo, non te preocupes. Está poñendo, pues basicamente ese era o que se dedicou. Bueno, como vedes son asiáticas as persoas, pero o Diogo faría o mismo en Lisboa. Levaría a persoas ricas nese tipo de carros que é tirado por unha persona. Isto debese basicamente a dúas cousas. Unha, os cabalos eran máis caros que as persoas. Claro. Imaginades. Claro. E dous, que, claro, as calles dunha cidade como Lisboa, que estaba crecendo a ritmos bastante altos, pois eran moi estreitas. Os cabalos teñen forza, pero nunha maniobrabilidade menor que, sobre todo, un chaval novo, como era... Claro, eran animales moi grandes para calles tan estreitas, basicamente. Efectivamente. Además que... Quero dicir, estas calles eran tan concurridas, si el gen estuvo, personas pues, frenaban mellor. Sí, si el gen estuvo en Lisboa ainda a día de hoxe as calles meten medo moito. o sea, nin acabe un coche casi, o sea que... Entonces, pues claro, aí imagínate como sería naquela época que a xente vivía na calle moitas veces, claro. Pues, era moito máis fácil para estas persoas pues, ter un ser humano que tire, sobre todo pagándolle pouco, como era o caso, que así pues, trasladarse rapidamente. Como dixo ao principio, pues, o Diogo valle bastante ben dentro das posibilidades, con 20 anos, máis ou menos, 18, 20 anos, sobran os clientes. Corres a voz de que é boísimo, de que é moi eficiente, a ética de traballo que lle impuxeran os seus pais funciona, el ten unha vida tranquila, traballa, durme e volve a traballar, basicamente, é o que conoce, sendo tan novo, pois tampouco, quero dicir, non ten moito máis que facer, non ten nin familia nin nada ali, simplemente pois fai eso, polo que se ve crece rapidísimo eso. O problema é que digamos que crecer rápido ten as súas cousas boas e cousas malas. O bo é que lle sobraba traballo, podía vivir relativamente ben dentro do que cabe. Sí. O malo é que, quero dicir, podía comer todos os días. Que xa era bastante claro. Pero claro, é que tamén é o máximo que aspiraba, sabes? Exacto. Con 20 anos dixo, vale, esta é a miña vida. Vai ser así sempre. Bueno, por lo que se ve, eso foi un problemilla, porque empezou a como se di,
a recorrer a vida nocturna de Lisboa, digamos. Viu Claro. que a súa vida pois, estaba máis ou menos establecida, e colliu hai que imaginarse que Lisboa nese momento era unha ciudad con 240.000 personas e tiña unha vida nocturna bastante importante. El empeza a vida nocturna gracias a Gallegos, como dixen antes, dedicábanse, por exemplo, a ser aguadores, pois, na noite moitos iban a zonas de recollida de agua, e reuníanse ali, empezaban a falar, e despois pois, iban ás tabernas, e demais, non? E aquí é cando empeza, digamos, un pouquiño a cambiar a vida do Diogo, que, bueno, pues, vai... Pero estando ben, quero dicir. Ele continúa traballando ben, pero ahora, bueno, pues ten tamén a afición de empinar o codo polas noites, un poquito. Pero un poquito, sin pasarse. El continúa ben. O problema é con 24 anos. Aquí ven posiblemente o gran punto de inflexión na vida do Diogo. Sí. E aquí é que entra nun bar no que non entrara nunca. E conoce a María Gertrudes. María Gertrudes era unha muller que tiña un bar, era a dueña deste bar no que entrou o Diogo. Estaba casada, pero o seu matrimonio estaba completamente arruinado, quero dicir, era unha relación inexistente. Basicamente, polo menos Diogo enamorase dela, e María Gertrudes, bueno, pues acolle, por así dicirlo. E aquí empezamos a pisar o acelerador. Empieza la fiesta, ¿no? Empieza lo bueno. Empieza lo bueno aquí. Básicamente o Diogo empeza a empinar o codo que te flipas, vamos a dicirlo así en palabras de plata. Descuida por completo o seu traballo diurno para dedicarse a tempo completo ao seu traballo nocturno, que é beber. Obviamente isto non pode acabar ben. O que pasa é que, bueno, pues, o Diogo despídeno de un par de traballos, porque basicamente chega feito un fiasco. Corres a voz de que según se corrió a voz de que era un magnífico taxista, corres a voz de que é un pésimo traballador. De que un perdido ahora xa. Efectivamente. Este tío xa non vale, hai que tiralo fora, polo tanto acaba cerrando as súas portas a futuras posibilidades que, repito, eran esas, poder comer todos os días a base de tirar como se fuera un burro de un carro para personas ricas. Pero bueno, digamos que María Gertrudes foi o seu catalizador, el xa viña cunha desazón ou unha sensación de que a vida que non valía moito tal e como estaba funcionando, tiña o seu traballo, pero Non lle aportaba nada, que es dicir. claro, non hai visos de futuro mellor, é dicir, ti podes traballar, é dicir, bueno, pues, si traballo duro, pues podo prosperar, pero no caso do Diogo non había esa existencia. Están traballando moi duro, si traballo máis duro, en realidad non me vai aportar nada máis. Entonces, estaba estancado. A María Gertrudes, polo que se ve, aportalle unha válvula de escape que acaba sendo, pues, o centro da súa vida. E bueno, sin traballo, sin nada que levarse a boca ni nada, empeza a delincuencia. En principio, a delincuencia para o Diogo é un medio de traballo, sabes? Pasa a ser un traballo a tempo completo. Ele empeza a roubar, pero tampouco é que o disfrute, ni moito menos, simplemente é para subsistir. E bueno, eso, empeza a ganarse a vida. Según se empezou a ganar a vida como burro de carga, pasa a ganarse a vida roubando. E así pasa un par de anos hasta que monta un bar con María Gertrudes, que se desvincula por completo do seu antigo matrimonio. E nunha calle importante de Lisboa, pues, abren así unha taberna na que o Diogo pues, perfecciona as súas técnicas de roubo, e entras María Gertrudes pues, lles vende alcohol. O modus operandi é moi sencillo aquí, emborrachaban as persoas e roubabanlles. E isto é o que vai a pasar unha noite que vai a ser o segundo punto de inflexión da vida do Diogo. Un día, un cliente asiduo empeza a desbardallar de que ten unha chave do acueduto das augas libres. Sí. E o Diogo, unha persona xa docta en roubar, en saber cales son claro, saber cales son as oportunidades realmente de amasar fortuna polo traballo alleo.
pois decide emborrachalo hasta que cae redondo, quítalle a chave e méteno fora. E aquí é donde realmente empeza a leyenda, digamos. Bueno, temos aí unha foto do acueduto das Augas Libres. Sí, xa estamos vendo, sí. Quero recordar. Estamos vendo. Basicamente o acueduto das Augas Libres ten dúas entradas, digamos. Unha funcionaba de puente. A xente cursaba polo acueduto porque era máis seguro cursar por aí que cursar polo medio da ciudad. Hai menos personas e, polo tanto, menos posibilidades de que che apuñalen e che roben todo o que levas. Claro. Por desgracia, o Diogo cambiaría eso porque na segunda entrada, que sería un pouquiño esta para tareas de mantenimiento, que esta tiña unha porta, tiña unha chave, Sí. el consigue esa chave robándolle a este borracho e cólase por esa zona onde non se ve que hai nadie, sabes? É dicir, o pasillo normal non permite ver o que hai no outro. Vale. E hai como unhas pequenas ventanas que permiten conectar a ambas. Pero claro, cando che sale unha persona desa ventana, ti non te esperas. Claro. E isto será o modo no que traballe o Diogo a partir de agora. Espera que chegue alguén, salta pola ventana, amenaza con cuchillo, róballe absolutamente todo. Pero claro, aquí hai un problema. Xa non están borrachos, xa non están perdidiños. Son personas normales, claro. Eran comerciantes, ao mellor que estaban volvendo dunha feira, Claro. imagínate. É que supoño que tamén quererían defender bastante máis o seu, sendo un comerciante ou unha persona que leva mercancía ou o que sea. Ves de traballar, todo o que ti queiras, vaiche vir aquí un troino a roubar todo, non. Entón defendíanse e, sobre todo, víanlle a cara. Entón, el toma unha decisión que é, vale, esta xente non pode seguir vivindo. Claro. Porque se siguen vivindo eu, bon po cobo. Claro, vamos. vas a acordar de min, vanlle dicir eres este hijo de perra, etcétera, etcétera, non? Efectivamente. Entonces, o que fai é, bueno, apuñalos e lanzaos polo acueduto abaixo. E así empeza a ola de crímenes do Diogo de verdade, porque, bueno, eu vin as cifras, claro, hai que pensar que estamos nunha época que hai moita fantasía, a veces nos documentos, pero digamos que as cifras máis realistas serían en torno a 70 personas en total, Que é bastante, é bastante. Que é unha cifra enorme, O caso é que, bueno, o acueduto non se serra porque no principio créese que, bueno, a policía cree que son unha serie de suicidios. Claro. Entre comillas. Que había pobreza, sí, quero dicir, dixeron, bueno, está habendo pobreza, será xente que vai ali e que se suicida, pero hai un par de cousiñas que cambian a historia. Unha é o número de persoas que morren. Pesa ser xa demasiado, sabes? Din, aquí non poden ser suicidios, non quero dicir, 10 persoas poden se suicidar, 20, tal, pero cando xa son 40 ou 50 persoas, diste, non, isto aquí tan que está pasando algo. Isto é demasiado. Claro. E outra é que, bueno, pues o Diogo non é 100% efectivo. Hai casos nos que o consigue, pero hai casos nos que non. As persoas que sobreviven e que logran escapar reportan unha serie de ataques por parte dun home e máis ou menos coinciden as descripcións. Entón, bueno, pues, a policía decide cerrar por completo o acueduto das Augas Libres hasta que se sepa un pouquiño o que está pasando. Isto fará cambiar o modus operandi, é dicir, outro punto de inflexión na vida do Diogo para cambiar por completo o seu modus operandi. Antes de ir con esta última etapa do Diogo, dicir que se fai moi famoso que o Diogo, polo visto, tuvo remordimientos a hora de matar a unha persona. Porque aquí hai que aclarar unha cousa, o Diogo daballe igual, si eras home, muller, un neno, un vello, daballe igual. O conto é, rouboche todo o que teñas. O fin justificaba os medios, non? Mais ou menos. Daballe absolutamente igual. Pero trascende unha historia, non sei se é mito, sabes, ou se é así un poquinho para darlle un toque, digamos, a historia do Diogo, que é que
cando vai a lanzar unha nena ao vacío, pois aí sí que parece que ten, sabes, como que lle ven un pouquiño o corazón, que di, vale, igual me están pasando. Claro. Pero seguiu matando, que pasa o que pasa, seguiu dou igual. Bueno, vamos coa última etapa, que é cando o collen. Basicamente, o Diogo pois non traballou solo. Créese que no principio sí que traballou absolutamente solo, que era el solo o que se postaba ali no acueduto, acollía, lanzaba as persoas, pero ao ver que era un elemento lucrativo, pois foronse sumando algún que máis outro persoas, compañeiro, digamos. Claro, acabou formando como unha pequena banda. E cando se cerrou o acueduto, pois esa banda seguía necesitando alimentarse. Así que decidiron cambiar a moda de actuar e simplemente colleron e empezaron a entrar nas casas dos ricos. Hai que recordar aquí, vamos a retrotraernos un poquinho atrás, que o Diogo traballou nesas casas en algún caso. Claro, xa sabía como entrar ou sabía determinadas cousas que lle permitían máis fácil os atracos, non? Por así decirlo. El, cando menos, tiña información de quen tiña poderío económico na ciudad, porque xa os conocía a todos. Algúns contratárono, pero outros pois intentaron contratalo ou oío falar deles en algún momento. Por lo tanto, el ten información. Aquí hai un elemento tamén que bueno, é que hasta que punto podemos ter en conta os documentos da época e tomalos en serio, non? Claro. Pero fálase de que estas entradas e incursións nas casas xa deixaron de ser tan limpias, digamos. No acueduto mataba a xente porque había que matala. Según a súa lógica non lle quedaba outra, porque senón pois vendían, non? Que pasa que nas casas pois dixo, mira, xa que teño que matalos, vão a pasalo ben. E aquí a verdade é que empeza a torturar as persoas, empeza a alargar, digamos, ese chollo que está facendo e a disfrutalo xunto cos seus compañeiros. Obviamente aquí tamén cambiou unha cousiña, que é que hasta ahora mataba a comerciantes pequenos, a individuos pouco relevantes, e aquí empeza a matar a persoas realmente relevantes, mata a ricos. Entón a policía poñe esas pilas. Claro, ahora son personas máis importantes, ¿no? Básicamente. Entonces ahora sí que podemos facer algo de verdad. Esto pasa sempre, porque recordo, si buscas información sobre asesinos en serie dos anos 70 ou 80, moitas veces pois asesinaban a prostitutas ou a yonkis, sabes? Sí, como por exemplo Jack o Destripador, etc. Sempre empezou un pouco desa maneira, non? Sí, que é da mesma época, por exemplo. Entón tampouco se dá moita importancia, porque, bueno, o sea, eu cheguei a ler algúns informes da policía que pouco menos que dicían, bueno, ainda está facendo un favor, sabes? Sí, xa. Son vidas non importantes, non? Por así decirlo. Exacto. Pero cando se poñen con alguén importante, cando hai un intento de tal, aí sí que xa, cuidado, aí sí que xa tal. Entonces, bueno, pillan ao Diogo, aquí é donde sí que nace a leyenda, non? Hasta ahora pois podemos falar de historia, pero aquí xa entra no terreno da leyenda, porque hai varias casualidades. Unha é que o Diogo é o último, bueno, ele é condenado a morte xunto con toda a súa banda, e o Diogo vai a ser o último ajusticiado público en Portugal, polo menos no que ven sendo nos documentos, porque obviamente pois despois no rural moitas veces pois continuaríase con este tipo de prácticas, non? De, bueno, pois ou ahorcalo ou o que sea, pero aí xa non temos constancia de. Sin embargo, aquí en Lisboa é o último documento que se ten de ahorcar a unha persona en público. Foi o Diogo. E despois hai outro elemento que creo que é o que realmente o poñe na cabeza de lanza, que é no que mellor dito, na cabeza de lanza, porque a súa cabeza sepárase do corpo póstumamente, quero dicir, porque, bueno, en ese momento a frenología estaba de moda
a pseudociencia da frenología, estudiando as dimensións do cráneo para determinar as psicopatías, a psicología dos sujetos. É un profesor, un médico, do momento di, bueno, cortadelle a cabeza que quero estudiar eu. Bueno, a día de hoxe que non temos foto deso. Sí, está na Facultade de Medicina de Lisboa, estou enseñando ahora mismo. Sí, é que para que nos vexa por YouTube, por suposto. Sí, que para morbosos que nos estén escuitando, non teño claro se se pode visitar en estes momentos a cabeza. Eu polo que sitios din que sí, eu polo que din que non. Din que sí, pero bueno, eu supoño que estará nun apartado da Facultade de Medicina que terás que falar con alguén para dicir, mira, podo ir hasta aí. Pero en principio debería poderse, sabes? Debería. É que eu escuitei, bueno, leín varias cousas. Unha era que se podía, pero que despois que bueno, que non o visitaba moita xente, e que era un pouco traballoso telo ali, entón que o guardaron, e que tal. Escuiten que se sigue expoñendo, sea como fuere, o Diogo a cabeza sigue aí, é espeluznante. Sí. E eu lin tamén que quedou como unha especie de mirada así rollo bobalicona, sabes? E a peña dicía que era todo o contrario, sabes, que rollo como que quedou así polo formólogo que sea, pero que na realidade a súa mirada era de, o sea, dunha mala hostia que flipa, como se ven en algúns grabados e tal, non? Sí, é que a descripción dele era que era unha persona compacta, sabes, que era compacta, refírame que non era de gran tamaño, pero sí que era fibroso. Sí, macizo, ¿no? Por así decirlo. Sí, macizo. Unha persona destas que traballa no campo que está fuerte, digamos. Que non é voluminoso, pero ves que ten forza. E tiña unha mirada, polo que se ve, penetrante. Pero a que lle queda no do formol é como, non sei, unha mirada vacía. Perdida, sí, de atontado, sabes? Sí, é curioso. Como de atontado, pero dá un mal rollo que... Sí. Pero bueno, formalizar xa unha cabeza xa é un mal rollo de por sí, sabes? Quero dicir, sí. Eso non acaba ben nunca. É que estamos falando dunha persona que ao final da súa vida disfrutaba torturando a xente, sabes? Sí. Porque se ve acababa alargando durante horas a tortura a que sometía a estas personas para disfrutar do seu dolor. E ao final queda con esa mirada así como de pura inocencia, sabes? Ese contraste pone os pelos de punta. Bueno, para acabar, simplemente dúas cousas. Al igual co que vas a falar ti, non vou a desvelar o nombre, valo dicir ti, non vou dicir eu. O Diogo pasou a posteridade cunha serie de elementos varios. En primer lugar, ten o honor, aparte de ser o último ajusticiado en Portugal, ten o honor de ser a persona a que se lle dedica a segunda película que se fai en Portugal. Non é a primeira, pero é a segunda. É unha película en blanco e negro, obviamente. Ainda ni siquiera tiña sonido. Bueno, está en YouTube, que si queres... Eu creo que é mellor poñer que era Os crimes de Diogo Alves, non? É o que estás aquí na foto esta que estuvemos enseñando. Sí, teño aí, pero si eso debemos de compartir o enlace en algún sitio, sí, para que podades metémoslo ir en a YouTube. Vela. Sí, porque a verdad que dura moi pouco, é moi cortiña. Bueno, tamén se ve reflejado ese elemento de que cando vai a tirar unha nena, tamén se ve aí. Como dato curioso, bueno, pues, o filme é mudo, como dixen, pero no estreno o que fixeron foi detrás da pantalla, pois puxeronse os actores e leían o texto así en directo. A verdad que bueno, que mola. E bueno, despois tamén que se sacaron varios cómics ca figura do Diogo Alves, todo fomentando esta aparición na cultura popular. Joder, que acrescenta aínda a leyenda máis para ser o primer asesino en serie de Portugal.
recordo, remito outra vez, sendo gallego. Bueno, tanto el como do que vou falar eu, que xa, se lle parece, xa vamos a dicilo. Falas incluso de que son os primeiros serial killers do mundo, casi, prácticamente, sabes? Porque hasta Jack el Destripador foi un pouco posterior, creo. Nos 60, 70, sí. ¿no? 1870, por aí debe ser Jack el Destripador. Dijo chaval. Pois, bueno, no meu caso vou falar do primeiro serial killer gallego, que todo o mundo sabe que está moitísimo na nosa cultura, que é Manuel Blanco Roma Santa, basicamente, ¿no? Que prácticamente creo que non sei se coetáneo, ¿no? O Diego ou pouco máis. Diogo nace en 1810. Miren ahora Jack el Destripador, sí, é dos 60-70 cando comete os seus crímenes. Pois mira, pois Roma Santa nace en 1809, o sea que prácticamente igual. O sea, bueno, o contexto ven sendo... Sí, dime. Además en zonas, quero dicir, son os dous de zonas rurales de gallegas da provincia de Lugo, non? Bueno, no caso de Roma Santa ele é de Ourense, pero vamos, son as rurales gallegas. Verdad, sí. Pero bueno, o contexto sería moi parecido. Primeira mitad do siglo XIX en Galicia, diferencias sociales moi grandes dos campesiños versus a burguesía, e os nobles e o clero, que eran estamentos moi importantes, non? Había épocas de fame por perdíanse as colleitas, etcétera. Despois estaba a invasión francesa de España, non sei se recordas, que supuñía unha presión añadida para os campesiños. E na zona de Ourense, ainda por riba as malas colleitas, non? Fan que moitos dixan, bueno, pois igual me é mellor dedicarme á ganadería, vanse desplazando as persoas a lugares máis elevados, non? A montes, e tal cual, que eso favorece un pouco a acción de Roma Santa, non? Pois Roma Santa, como dixamos, nace... Sí. Roma Santa nace en Regueiro, que é un lugar de Esgos, en 1809, non? Como dixamos, nunha familia que tuvo en total 7 fillos. Bueno, el foi un neno, parece que como outro máis, vai crecendo. En 1831 Roma Santa casase con Francisca Gómez, cando só tiña 21 anos de edad, e 3 anos despois morre a súa muller, en circunstancias que hoxe en día ainda non se sabe nin a causa, pero bueno, morre a súa muller, supuestamente de causas naturales, pero tampouco se pode confirmar. El queda viudo, non? Con tan solo pois 24 anos. Que insinúas? Eu non insinúo, eu só deixo caer. Roma Santa, unha das características que tiña Roma Santa é que destacaba versus a xente normal do rural na época, non? É que parecía ser bastante listo, inteligente, non chamémoslle. É ser bastante habilidoso, para máis que ser só un campesino sin máis, non? Como que ejercía diferentes tipos de oficios, tiña habilidades para facer un pouco de todo, non? Cociñeiro, sastre, sedaseiro, un pouco de todo. Parecía ser. Vou che dicir aquí, el tamén ten así un pouco leyenda de ser como afeminado. Sí, no bo sentido. Ese é un punto que va a falar ahora, porque hai unha cousa moi importante que é a partida de nacimiento del, non? E ahora che vou comentar, porque eso ten o seu intríngulis. Pouco despois de isto, non? Por tanto, comenzou a ejercer de quincalleiro, chamaban, non? O comerciante, viaxando en burro ou a cabalo polas serras, que son unha cousa moi importante, como dixeste ti, ter un burro ou un cabalo naquela época xa era bastante. Sí. El viaxaba, claro, hasta o Bierzo, zonas de Portugal, etc., onde se abastecía de cousas para vender polos pueblos, non? Pois el era de Esgos, por Maceda, polos pueblos da Serra de San Mamede, o Invernadeiro, etc., por todas esas zonas. Por isto tamén, é unha cousa moi importante, comezou a coñecer moi ben os camiños e as rutas que comunicaban entre os pueblos, non? E ademais, outra cousa moi importante de destacar da súa habilidade é que ele sabía ler e escribir, o que era unha situación moi privilexiada
respecto á gran maioría dos habitantes da zona, non? Como comprenderás, eran pois basicamente analfabetos naquela época, como todos saberemos. Sí. Entonces, unha cousa importante, como te dixías, é o tema de que podría ser muller, non? Dixían. No registro de bautizados, Roma Santa aparecía como Manuela inicialmente, o que provocou un pouco que a súa leyenda e misterio se acrecentase moito, non? Existen varias teorías nesta cuestión. Parece ser que algúns din que a posteriori pola mala fama despois dos asesinatos de Roma Santa hubo unha época na que en Esgos, no pueblo, non? A xente non quería falar do tema ou quería borrar un pouco o capítulo de Roma Santa da historia, non? Isto foi baraxado como unha das posibilidades pola cal a partida de nacemento de Manuel Blanco Roma Santa pudera ser modificada a posteriori, sabes? É onde poñía Manuel, poñer unha A e que fose Manuela, para facer que ali non nasera tal Manuel Blanco, non? Mira, sí, non... Esa era unha teoría que, bueno, todo isto, por certo que non o dixen, podo enseñar, saqueino deste libro, vale? Por primeira vez enseñou un libro, creo. Roma Santa, Historia Real de unha leyenda, vale? Que é un libro que fixo a Diputación de Ourense, en no que falan moitísimos autores, revisando o tema desde moitísimas perspectivas, desde o punto de vista legal, desde o punto de vista histórico, médico e un pouco de todo, non? Intentando pois dar luz a todo eso, que non se quede solo como unha leyenda, vale? Eso é unha teoría que tiñan que podía ser eso, que alguén modificara un eclesiástico, basicamente, modificara e puxera unha A donde non había e se transformara en Manuela, non? Basicamente. Que además é moi fácil facelo, quero dicir. Claro, porque si tens que claro, si tens que tachar, bueno, pero si tens que meter unha A solo, pois tampouco é tan difícil. É donde poñes, donde aparece el, ela, etcétera, etcétera, non? Bueno, sí, que además é o mesmo procedimiento unha e outra vez, non? Quero dicir, non... Exactamente. Si tens que tachar xa... Claro, porque, para empezar, se nasera como muller, non podría casarse con outra muller. En a partida de confirmación, ele xa aparecía como Manuel. Sabes? Parece ser que moitos historiadores tamén o achacan a un posible error por parte do abad de Santa Eulalia, que foi o que o escribiu no libro de bautizados, xa que parece ser que na primeira partida de nacimiento aparecía así como Manuel, según diversos autores que viron os documentos originales aquí no libro este, que non poden sacar do sitio e tal igual porque non lles deixan, pero que eles supuestamente viron na partida de nacimiento sí que parece como Manuel. Outra teoría que é hipotetizada por un autor que é Mariño Ferro en 2007 sostén o que te dixías que Roma Santa podría padecer algún síndrome androgenital, chamanse, non? No que os genitales podían ser ambiguos e por tanto aí estaría confusión inicial, non? O que moita xente di que era hermafrodita, non? Como se conoce coloquialmente. Sí. Isto tamén explicaría o tema de que ele era unha persona como baixa, non? Digamos, que tiña un carácter así afeminado, que moitas veces escriben nos documentos oficiales da época, polo cal, si padecer este síndrome, Roma Santa sería genéticamente unha muller, vale? Pero este síndrome o que provoca un exceso de producción de andrógenos, basicamente de testosterona, non? As hormonas sexuales masculinas, que afectarían a diferenciación inicial sexual do feto, provocando que se desenvolveran caracteres masculinos. Ese é o rollo. Eso tamén se pensa que isto podría ter unha relación tamén ca maior agresividade, non? Que iso se fose impulsado tamén para cometer máis asesinatos, non? Pero bueno, cos viaxes, retomando, cos viaxes que facía Roma Santa para comprar, vender cousas e tal, parece ser que adquiría unha deuda con comercio de Ponferrada que se chamaba Alonso Esardo, dos comerciantes. Adquiriu unha deuda de sobre 600 reales, non? E dende Castilla mandaron un alguacil que chamábase Víctor Fernández, casualmente. Coño. Na súa busca Diogo Alves. Completando o nombre aquí. Mal rollo. Víctor Fernández Alves. Rollo. Pois Víctor Fernández, o alguacil, foi buscalo o 21 de agosto de 1843
pola deuda desta que tiña, non? Este pobre Víctor Fernández apareciu morto entre uns arbustos o 25 de agosto cerca de Pardavé. No. Lo siento, Víctor. E según a viuda, Que insinúas? o alguacil atopouse con Roma Santa o día 22. Pero o resto de personas dicían que non viran a Roma Santa por ali, non? Unha taberneira de Brañuelas dixera que vira un home con acento gallego o día 25, vale? Pero a xustiza nunca puido confirmar que fora Roma Santa, vale? Parece ser que además os donos do comercio de Alonso e Sardo confirmaron que a deuda fora saldada por parte de Roma Santa e os seus irmáns nos últimos anos. O sea que parecía que xa non había nin móvil nin pruebas. Sin embargo, había un home morto, sí ou sí. Así que o xulgado de Ponferrada citou, ¿no? Pero non había pruebas suficientes contra él. Contou unha serie de historias enrevesadísimas, dicindo que un tal Villarelos, que tamén tiña que... o que o alguacil tamén tiña que embarjar e tal, se atopara con este alguacil, e que polo tanto sería él, ¿no? Foi un pouco o que dixo Roma Santa. Non se esclareciu nada. Interesante, non? Porque como se di, él utilizaría esta táctica, digamos, de empezar a dicir, no, nombres así e tal. Intentar, sí, escurrir o bulto, ¿no? Posteriormente foi condenado en rebeldía porque non volvía a presentarse para comparecer nas siguientes no xulgado. Así que o que fixo foi coller e poñer tarde por medio e non volver a terras de Castilla, vale? Dixo, foi condenado porque, claro, non apareceu a declarar despois. Así que dixo, bueno. Entonces decidiu moverse para Galicia e acabou en Rebordechao, vale? Que despois de asegurarse ben que no pueblo non se sabía nada de que se buscaba pola muerte desta persona ni nada de nada, vale? Dixo, primeiro fixo unha observación e dixo, vexo que aquí non me buscan nin saben nada deste tema, así que me voy a quedar por ahora. Entonces, como boa estrategia. Sí, por eso dijo que era un tío bastante inteligente. Entonces nada, aproveitando as súas habilidades, tramaba ir gañándose a confianza do pueblo, incluso axudando ao párroco da zona, que era Pedro Cid. Primeiro sempre se ganaba a confianza das mulleres, unha cousa moi interesante tamén, axudándolles nos recados, traballos da casa e tal, parecendo inofensivo. E ganándose a fama de afeminado, de chamabanlle mariquiteiro, non? Nos homes da zona, o sea, parecía un maricallo, non? Entonces eles confiábanse e tal, e el parecía que lle daba igual isto con tal de conseguir o seu objetivo inicial, non? Ser inofensivo para as mulleres e que as homes da zona pois estuveran dispuestos a que compartira e que acompañara as súas mulleres porque parecía totalmente inofensivo. Conseguiu así servir na casa de Andrés Blanco e parece que comenza unha relación con Manuela García Blanco, original de Lasa, que era unha muller que tiña 43 anos, estaba divorciada e xa tiña unha filla dun matrimonio anterior que se chamaba Petra, que tiña 15 anos, vale? Petra. Parece que tiña unha relación así, con medio unha relación, ainda que parece ser que tamén estaba liado ca comadre desta Manuela, que era Antonia Rúa. De feito, rumoreábase que a segunda filla de Antonia Rúa, que se chamaba Peregrina, era en realidad filla de Roma Santa. Non se sabía de quen era o pai, pero a xente xa falaba de que era Roma Santa, non? Ao final Roma Santa foi crecendo, non? E de ter un perfil baixo, de comenzar así baixo en Rebordechao, pasou a recuperar o oficio de comerciante que tiña. E foi pouco a pouco convencendo a Manuela de que as terras que visitaban nos seus viaxes, en concreto Santander, eran moito máis prósperas que nas que estaban vivindo, e que era mellor mudarse para ali, vale? Un día, cando Manuela volvía a casa de vender sola, atopouse que Petra non estaba xa. E Roma Santa dixeralle que conseguira mandala a Santander a casa dun señorito ou dun cura ou algo así, non? Dixeralle que en canto puidera resolver os asuntos pendientes que tiña e se desfixera das cousas que non iba a poder levar para lá, non? E fixera as maletas porque para ela tamén había sitio ali. E ela fixo así, non? Comezou a viaxe con Roma Santa polos montes estes. E cando estaba na fraja de Redondela, Roma Santa asasinou cruelmente a Manuela, seguindo o mismo destino
que días antes seguira a súa filla Petra, que tamén fora asesinada exactamente no mesmo lugar. Separounas, quero dicir, fui unha despois a outra, claro. Exactamente. É moito máis fácil. Exacto. Premeditadamente fixo o mismo cas dúas no mesmo sitio. O volver a Rebordechao, Roma Santa comentara no pueblo que as dúas mulleres estaban en Santander moi contentas e con moita mellor calidade de vida que antes, claro. Por toda esa confianza adquirida co paso do tempo, o pueblo creeu que todo o que comentaba Roma Santa era verdad. Además, gracias a ler e escribir, Roma Santa falsificaba cartas, que isto é unha cousa moi interesante, o sea, para que se vexa a premeditación, non? A planificación de todo isto. Falsificaba cartas... E a capacidade tamén intelectual. Exacto. Era unha persona inteligente. Sabía atar ben os cabos para que... Exacto. Falsificaba as cartas das dúas asesinadas nas que falaban de que en Santander estaba moitísimo mellor, etcétera, etcétera, non? Así, además de non despertar sospechas no pueblo, facía que a vez os veciños seguiran tendo esperanza de que en Santander poderían ter unha vida mellor, sabes? Claro. Este plan ou trama xurdiu efecto e a irmá menor de Manuela, que se chamaba Benita, pediulle a Roma Santa tamén que guiase xunto co seu fillo pequeno Francisco polos camiños hasta Santander. En 1847 Roma Santa dilles que xa encontrou outro cura ao que poderían servir e o 12 de marzo deste ano empezan o camiño. Nun lugar chamado o Corjo do Boi, a Roma Santa asesina a nai e fillo de forma moi cruel outra vez, tal como fixera anteriormente, non? 3 anos despois desto estuvo Roma Santa sin facer nada, ningún asesinato ni nada, a pesar de que xa estaba cometendo ciertos errores, non? Como vender as pertenencias das persoas asesinadas. Bueno, errores chamalle ou claro, el quería aproveitar, pero eso era arriesgado, non? De correr un riesgo de ser descoberto. A pesar desto, a familia dos fallecidos non sospechaba aínda, xa que seguían recibindo cartas falsas de todos os seus familiares nas que lles contaban que nadaban na abundancia, incluso comentando que a Benita lle tocara a lotería. O sea que fíjate ti, as cousas que urdía Roma Santa. Postos a inventar algo bonito, non? Claro. A comadre de Manuela é o suposto lío da Roma Santa que explicamos anteriormente, que era Antonia Rúa, foi o seguinte objetivo de Roma Santa, non? Ela tamén tiña, ademais de peregrina que falamos antes, a filla xa comentada, tiña outra filla de outro matrimonio anterior que se chamaba María Dolores. Antonia tiña unha mellor situación económica que as outras e Roma Santa conseguiu engañala para que partise a un novo mellor traballo, pero esta vez dentro de Ourense, non? Pero non sin antes firmar un papel no que se lle cedía as propiedades para que las pudiera seguir vendendo. O sea que fíjate o que iba el tramando. Yes. A filla maior díxolle que non... El díxolle a filla maior que ela non podía ir, xa que non había traballos suficientes para tantos, polo que se quedou cos tíos no pueblo, vale? En marzo partiron neste viaxe, o sea, a filla do anterior matrimonio, estamos falando. En marzo partiron neste viaxe que en lugar de ser para topar unha vida mellor, pois como imaginarades foi para topar o final da súa vida. Antonia e Peregrina foron brutalmente asesinadas no lugar de Asgorbias e, como dixeste ti antes, el premeditadamente dixo xa son dúas, outra rapaza máis son demasiadas, ainda por riba maior, a outra filla, non? Entonces mellor vamos facelo así, non? Quizás. Por eso provocou que a outra filla non fora con eles, supoño. Claro. Cando volveu ao pueblo, Roma Santa dixo que quedarán ali perfectamente e que cando volvera Antonia se casaría con ela e todo. O sea, xa foi comentando isto. Dios. Para que a xente, claro, tuvera máis seguira tendo confianza, non? A seguinte persona que seguiu o mismo modus operandi foi o sobrinho de Manuela de Benita, que se chamaba José Pazos, co que partiu o 12 de octubre de 1850. Pero a familia, vendo que Roma Santa vendera as pertenencias de Manuela de Benita, chegou a un acuerdo no cal con José isto non sería así, el marcharía solo co posto, vale? Quedando as cousas del na casa, e señolle gustaba a Santander que volvería. Lamentablemente, a pesar desto, tamén acabou asesinado nas Gorbias, e a súa familia en Lasa recibía o mismo tipo de cartas que anteriormente, desindille a súa nai Josefa,
que vendese todo o que fora para Santander. E Josefa fixo tamén así. En 1851 partiu con Roma Santa no mesmo viaxe sin ningún retorno, que de novo tuvo o seu fin nas Gorbias. A venta das pertenencias de Josefa, que fixo de modo moi apresurado, e xunto con todas as ventas que fixera antes das cousas das víctimas, os rumores de que algo moi raro pasaba xa eran moi evidentes, non? Evidentemente, como comprenderemos. E Roma Santa viu peligrar o seu futuro na zona. Un sobrinho de Manuela e de Benita, chamado Manuel Fernández, que era un chaval moi xoven e fuerte, non? Díxolle que el mismo iba a ir a Santander a ver como estaban as súas tías. Roma Santa intentou darlle largas, dicindo que lle fallara o seu contacto, pero o chaval insistiu moito, non? De tanto insistir, acordaron partir, pero como non era unha víctima moi fácil, ao final Roma Santa optou por non aparecer. Isto evidentemente provocou que os rumores, lexos de desaparecer, aumentasen moitísimo máis. Comenzaron a dicir que seguramente fose un sacauntos, que usaba as grasas da xente asesinada para facer xabóns ou incluso remedios medicinales que se vendían en Portugal aproveitando os viaxes que facía, sabes? Isto foi un rumor que ao parecer nunca se puido confirmar de ninguna maneira de forma oficial, pero tampouco desmentir, vale? O tema de leyenda de sacauntos e tal, esas cousas pasaban xa fai moitos anos antes que de Roma Santa, con, o sea, remedios extraños e cousas así que se facían, non? Os pistacos tamén en Latinoamérica, pero isto non se sabe se é verdade ou non, o sea, pudese facer como pudo que non parecía ser en todo caso a causa inicial de as mortes de que quixera facer eso, sabes? Claro, a ver, sería tamén un modo de facelo máis monstruoso, non? Sí. Estes asesinos ao final o que se intenta non poden ser humanos del todo, entón pues, fan cousas de monstruos, de seres de non sei, de terror, digamos. Exacto. Que bueno, de Roma Santa veremos máis para diante, supoño que nos falarás que o do monstruoso pues, levou no a outro nivel. Exacto. Pois, a pesar de todo isto, non? Aínda así conseguiu unha vítima máis para un dos seus viaxes, que era familiar de Antonia Rúa, non? A familia andaba, o sea, a familia de Antonia Rúa dudaba. Dime. Además, eran moitos familiares entre eles, que sí. Sou familia, sí, a de Antonia Rúa e de Manuela Blanco enterita. A familia aínda dudaba de que Roma Santa fora un asesino porque como podría ser capaz de matar a súa prometida e a súa suposta filla peregrina, non? Claro. Pero en junio de 1851, seguindo o mismo modus operandi que sempre, asasinou a María Dolores, irmán de Antonia Rúa, no bosque de Arredondela. En outubro de 1851, Román Santa desea poñer terra de por medio e marchar para Castilla, xa que eran demasiados os rumores e parecía que iban a descubrir os seus asesinatos de maneira inminente, por como é lógico, non? O problema foi que precisaba de pasaporte para entrar. El xa tiña unha búsqueda en Castilla, etcétera, se recordas, non? Desta maneira, decidiu quedar na zona de Lugo, cambiarse de identidade por Antonio Gómez de Monte de Ramo e cos seus fillos, ca súa maña e seus oficios, fixo varios contactos, vale? E gracias a eso puido ver o alcalde de Vilariño, o que lle entregou uns documentos falsificados do suposto alcalde de Monte de Ramo, o sea que fíjate como urdía as cousas, no que dicía que perdera o pasaporte e que por favor lle fixeran outro. Así conseguiu un pasaporte como sedaseiro para poder entrar en Castilla, vale? Despois desto, estuvo un ano e tal, en julio de 1852, varios gallejos, chamados Martín Prado, Marcos Gómez e José Rodríguez, que eran de Verín, estaban traballando en Toledo, traballando na Seja, e comentaron ao alcalde que recoñeceron a Roma Santa, o sea, que ese supuesto Antonio Gómez, eles reconocían como Manuel Blanco Roma Santa, que en Galicia era conocido por ser un criminal moi importante. Entonces o alcalde, por se acaso, mandou de prender e tal, e derivouse ao xulgado de Verín, non? No que ali Roma Santa sí que xa confesou a súa verdadeira identidade. Aquí ven a primeira declaración, non? Donde empeza a grandísima leyenda,
de que él era en realidad unha víctima dunha maldición feita por algún dos seus parientes ou algunha muller que en 1839 despertara, que se facía transformar en lobo, que non podía impedilo, que cando se transformaba mataba macabravamente as súas víctimas. O sea, transformábase en lobo tal cual, salíanlle jarras e mandíbulas, desgarraba as víctimas e alimentábase despois das súas vísceras. O sea, bastante macabro todo. Confesou tamén varios asesinatos dos que non se tiña constancia que fora él e que se achacaran a xente que morrera nos montes por ataques de lobos. E outra cousa moi interesante é que tamén aseguraba que outros dous homes que eran de Valencia, que se chamaban Don Genaro e Antonio, tamén colaboraban nestos ataques e sufrían as mesmas transformacións que él. E que él se encontraba con eles o sea, non quedaban de forma premeditada, sino que se encontraba con eles nas zonas dos ataques xa, como si hubiera unha conexión especial, non? De homes lobo cando lles tocaba facer eso. O sea, imaginaraste como quedaran no xulgado de Berín cando lles contou isto. A verdade que mola moito, quero dicir, mola entre comillas, vamos a entendernos, que o tío levaba o preparado, porque é dicir, señala asesinatos que supuestamente son de lobos, entonces pues corroboran a súa versión de que se transformaba. Despois apunta que había colaboradores, pero di que son de Valencia, entonces pues claro, ir hasta Valencia para poder buscarlos era moi complicado. Non os iban poder van a buscarlos. Claro, non os iban poder comprobar. Entonces, Francisco Gómez, que era o xoés de Allariz, decidiu solicitar en 1853 un estudio psicológico de Roma Santa, que determinou que non tiña ningún problema mental. Si ben é verdade que, claro, os psicólogos daquela época tampouco eran sabes, sí, non tiñan as capacidades que teñen hoxe en día. Moi rudimentario todo. Moitos autores incluso consideran que agora analizamos datos do Roma Santa, consideran difícil poder discernir agora si cos documentos da época si realmente pode ter sido quizás un psicópata, algún tipo de psicopatía, sabes? Ou sí, claro, unha psicopatía que a vez era moi inteligente, non? Bueno, moitos psicópatas din que son moi inteligentes, que premeditan os asesinatos e todo eso, sabes? A media de inteligencia, quero dicir, do IQ, como se di? Sí, do coeficiente intelectual. Exacto, do coeficiente intelectual tende a ser maior nos sociópatas. Pois sí, claro, din que non poden discernilo hoxe en día, vale, ainda está en debate, pero quizás sí que tiña algún trastorno de personalidade ou algo así, que el, cando se poñía agresivo, se vise como un lobo, ¿no? Quizás, aínda que non o fose realmente, sabes o que quero dicir? Outros tamén din que evidentemente isto podía ser unha estrategia para reducir a pena, non? Ou para dicir este tío está, que dixan este tío está loco, sabes? Non é un asesino, sino que está loco. Pois iso é un pouco as dúas vertientes que hai. A posteriori o abogado Roma Santa, claro, o abogado defensor o que fixo foi leválo polo terreno de que non hai ningún, o sea, o tribunal de Allariz evidentemente acabou condenando a Jarrote a muerte, non? O abogado defensor o que intentou foi leválo polo tema de aquí non hai cadáveres, non hai pruebas, sabes? Aquí non hai nada, entonces non podes demostralo, non? Parece ser que o conseguiu, aínda que digamos que, claro, eles dixían, vale, non hai cadáveres nin hai pruebas, pero é unha confesión, xa para empezar, porque el confesou, non? Vale que non hai, o sea, buscaron cadáveres e tal, en algún sitio apareceran osos de persona, pero claro, naquela época non se podía demostrar si era desa persona ou non era desa persona, sabes, evidentemente. Entonces, bueno, as personas faltaban, en Santander tampouco estaban, evidentemente, entonces deronse por mortas, non? Ainda sin haber cadáver, entonces foi condenado a cadena perpetua. Entonces, o último que se supo de Roma Santa, creo que a desplazaron
foron desplazándolo por cárceles. Creo que a última cárcel na que estaba era a cárcel de Ceuta, creo, e que oficialmente morriu dun cáncer de estómago no 57, creo que era. E eso sería un pouco o final de Roma Santa. Evidentemente, despois de todas as cousas que falamos, de que tratamos, sobre todo, imagínate, o tema do supuesto hermafroditismo, non? Ou ambigüedade sexual, o tema da leyenda dos lobisomes, non? Ou dos homes lobo e todo eso. Este caso é super icónico e sigue na cultura gallega a día de hoxe moi, moi fuertemente. Fixéronse varias pelis, unha moi antigua, outra foi máis reciente, no 2004, pero esa peli que estaba el Zapataki, non sei se recordas. Non sei se viste algunha vez. Era malísima. Era un pouco... Malísima. Que o Roma Santa é como un juaperas e tal e cual, sabes? El non era así, el era pequeneiro, con barba, sabes? Malísima. Malísima, enténdasenos, non? Malísima no rollo de que a realidade non é fiel á realidade, evidentemente. Non se está reflejando en esta peli. Claro, era moi era moi hollywoodiense, non? A película, por así decirlo. Exacto. E despois, ahora, desde 2020 estábase facendo unha peli intentando ser fiel á realidade, que se chama Luarada, que me pareció moi interesante, pero creo que non saliu porque hai falta de financiación para ese ser. A pelía do director Óscar Doviso, dunhas producións independientes e tal, e parece que están intentando conseguir financiación para sacala. Eu vi o trailer, a verdad que ten pinta de ser ou de intentar ser fiel á realidade, cousa que se agradece bastante. Ostras. A verdad pareceume interesante. Ojalá consigan sacar, sabes? Creo que a patrocina a Deputación de Ourense, o Consello de Esgos, o sea que é bastante interesante. Ojalá consigan sacala. Ahora cando soltas aquí isto é un crowdfunding, vamos a donar. No, para nada. No, pero vamos, creo que fui por varios festivales. No, pero sí. Sí, o sea, creo que fui a festivales importantes xa buscando financiación e tal, o sea que, bueno, ojalá teña suerte, vamos. E nada, solo dicir que este libro que lín é un tochazo con un montón de datos e un montón de documentos, pero gracias a él, a verdad que descubrín bastante da realidade, non? Que claro, entremezclase bastante ca leyenda, todo, que é bastante bonito tamén, sabes, por unha parte, pero quería descubrir cal era a verdade, non? Cal era a verdade da historia da Roma Santa. Hai lagunas, como en todo, non se vai conseguir saber todo 100%, porque daquela época non estaba tan documentado como ahora, pero, bueno, está claro que foi alguén moi especial, as súas circunstancias, tanto de nacimiento, a súa mente, todo tiña algo especial. E bueno, esta historia dun dos grandes asesinos en serie é do primeiro asesino en serie da historia de Galicia, creo que de España, e non sabemos do mundo, quizás. Sí. Ou polo menos está aí peleando co Diogo tamén. Sí, desde logo. Eran totalmente coetáneos, e eso tamén é sorprendente, non? Sí, é que sean os dous gallegos e que un que, bueno, pues que se mude por circunstancias da vida a Portugal e pasa a asesinar en Portugal, e sea o primeiro asesino en serie de Portugal, e que outro, quedando en Galicia, que pasa a ser o primeiro asesino en serie de Galicia de España. Sí, totalmente curioso, sobre todo porque en Galicia normalmente tampouco hai tantísimos asesinatos, sabes? Pero parece ser que aí despertouse algo entre a genética, a mente, as circunstancias sociales e tal, que fixo que a fame que fixo que teñamos os dous asesinos en serie máis importantes, parece ser. A península, tío, increíble. Eu, se te parece ben para acabar, teño que facer dous apuntes. A mí pareceme curioso, sabes, como na historia do Diogo aparece moi reflejado
que ese arrepentimiento que ten ca nena, sabes? Como que intentaron humanizalo de algún modo Sí, con eso, porque tampouco se pode saber. Quero dicir, quen sabe se esa nena realmente lle dixo tal? ou Non non. se sabe. Co dixera o Diogo, pois mira, tamén creerlle a un tío que leva 70 asesinatos na espalda, pois tampouco é unha cousa que podamos facer, non? Quero dicir, Claro. tomarnos en serio eso é ridículo. E sin embargo, no caso de Roma Santa todo o contrario, Sí, intentan porque transformarlo nunha bestia total, non? Por así decirlo. sí, non, como que non intentan humanizalo e noutro é un monstro, ten Porque, que por ser un exemplo, monstro, ten que ser un monstro. polo que di no libro, os psicólogos que analizan a Roma Santa din que claramente non está tolo e que tal, non? Claro, moitos autores de ahora din que o análisis psicológico que facía esa xente era totalmente frenológico e que iba a estar un pouco sesgado si ou si, sabes? O sea, non estou dicindo que Roma Santa Claro. sea un santo, estou dicindo que, claro, a xente xa dixo, non, de loco nada, ti és un asesino si ou si. Non sabemos si igual tiña algún tipo de problema mental. Non o podemos descartar tampouco, sabes? Que podía ser tamén premeditado para unha excusa para dicir, bueno, a ver si así me salvo un pouco, sabes? De esto. Pode ser, pero tamén está a posibilidade de que el en realidad sí que se vira como un lobo, non? Cando se poñía Claro. de mala hostia, pudo ser. Sí, Non o sabemos. podía haber unha disociación aí. Claro, sí, ou está claro que, por exemplo, hai moitos estudios que tamén din en síndromes androgenitales como este, non? Ou síndromes deste estilo de ambigüedade sexual. Claro, o que pasa é que ese chute de testosterona, non? Provoca unha agresividade maior, non? A veces nas persoas, impulsos maiores. Pode ser un dos motivos os cuales eses impulsos, non? De ter que asesinar e tal. Pero tamén non son a impulso no momento que el urde uns plans tan grandes, non? E tan importantes. É sorprendente. Porque Claro, incluso é de anos el- sin matar para acabar matando Claro, como que- el quere, non? Ou da forma que el quere. Porque dixestes aí, jove, el chegou a un pueblo e fuise ganando a confianza da Sí. xente, dixendo, bueno, vamos, podes levar a tal sitio. Dicir, hai un plan, hai unha estrutura aí que sobre todo nos primeiros asesinatos dixestes que primeiro levou a nai ou a filla, non me acordo agora, cal dos dous, e despois levou pouco despois levou a que quedaba, non? É dicir, se levou a filla primeiro, despois levou a nai, e se levou primeiro a nai, despois levou a filla. E matounos no mesmo punto. Quero dicir, é extraño que xusto no mesmo punto lle dea un brote. Non? Sí, bastante extraño. Eso parece máis ben premeditado. Viu que aí era unha zona que lle facilitaba ese traballo, e, bueno, pois aquí é onde van a matar. Tamén dicir que claro, o juicio de Roma Santa pois ten moitos máis detalles, además está moi Claro, ben documentado, máis documentado. polo que entendido. Sí, sí. O do Diogo, polo que se ve, foi un procedimento bastante rápido. É dicir, sabíase que era el, sabíase que era a súa banda, non quero dicir, eso Sí, foi cuestión de días, dixeron, vale, eres culpable, ben, para. Tamén no Diogo era moitísimo máis visceral, non tan entramado, nin tan calculado, nin todo eso. Era, bueno, ven este tipo Claro, por aquí, é que- collo mato e fuera. Exacto, uns eran pura casualidade, tocouche a ti, estabas vindo por aquí, vos adiós, e os outros fui entrando nunha casa, quero dicir. É que tampouco non hai unha trama tan importante como pode ser a do... Ni tampouco o continuou, porque o que dixías, as cartas do Roma Santa, o intentando ocultalo, a venta de prendas, quero dicir, é moito máis complexo. O Diogo é directo, é en plan cartos, mato xente, eso E está, xa se non hai acabou. máis. Pois sí, pareceme bastante Despois- curioso que son bastante diferentes os dous. Sí, son prácticamente contrarios, quero dicir, non é que además o Diogo non creo que fora unha persona espabilada, digamos, non como era Roma Santa. O Diogo parece que máis ben era incluso hasta manipulable, porque se di que bueno, que a María Gertrudis que o manejaba bastante, digamos. Que era un pouquiño, ela quería ser rica, como que el... A ver, non están aquí dicindo que sea culpa dela, nin moito menos. Sí, no, pero Fidel, que obviamente. un era un influenciable e outro Sí. era totalmente o contrario, sino que Roma Santa intentaba influenciar nas persoas. Exacto. E conseguiu bastante. Sí, e despois outro, solo para acabar,
Joder, que dixera que era que se transformaba en home lobo en Galicia, Claro, en esa época, claro, porque o animal totémico gallego é o sí, lobo, porque é o as animal por excelencia, claro, digamos. as leyendas do lobisome, claro, nesa época, neses lugares, ¿no? Era muitísimo máis fuerte, evidentemente, que, sabes, que en Cataluña, sabes o que quero dicirche? Entonces, Claro, quero dicir que el aproveitouse había un pozo cultural, digamos, en ese momento, é dicir que se transformaba en home lobo non era o mismo que dicir que se transformaba, pues, non sei, claro, en outra o lingua. impacto iba a ser moito maior, iba a marcar moito máis si Además, dicía eso que dicía outra cousa. mas a xente é máis receptiva, sabes? Quero Claro, dicir, ostras, este é un animal que ten leyendas aquí, unha leyenda máis é máis fácil claro, que entre. podía ser, pois creoche. A verdade é que pode ser que sea, Claro, claro, bueno, é o tema de que é dunha maldición, un feitizo, un meijallo, sabes? Eso aquí ten moito peso, que en outro sitio xa din directamente ti es tonto ou estás loco, sabes? Evidentemente. claro que estamos falando tamén que este tema xa o tratamos no das curanderas, que había unhas persoas que se dedicaban única e exclusivamente Sí, a males de limpiar, ollos, digamos, ¿no? efectivamente, era un traballo, quero dicir. Entonces, pois, estamos falando dunha sociedade que se prestaba, en certo modo, a que Roma Santa, además, como ben dixestes, unha persona moi inteligente, pois, supera ler esas señales e tal. Bueno, dixenche que eso era para acabar, pero é que eu tiña entendido que o tema de ser juzgado como home lobo, que tuvera unha estrategia con un tal Mr. Phillips. Sí, ese era un tío que supuestamente o mandaran de Europa porque pretendían o tío dicía que quería estudiar Roma Santa porque o tío facía como hipnosis, ¿no? Regresivas. Quería ver si conseguía revertir de que eso de que Roma Santa se vira como lobo e tal e cual. O que pasa que o xulgado da Coruña, que foi o último que tuvo o tema este de Roma Santa, dixo que aire. Creo que eso viña a través da reina Isabel II, pode ser. O tema de que chegara ese tipo, porque claro, os reis eran como moi esotéricos, non? Interesaban estas movidas e tal. Pero finalmente o xulgado da Coruña dixo que non admitía esas gilipolladas e que, bueno, para cársele listo. Ese foi o resumen que vin aquí no libro este. Sí que andaba de por medio, non? Como unha especie de... Sí, en principio psicólogo e tal, pero despois era un pouco máis de esoterismo, quizás, e tal. Que me parece moi curioso porque había xente, quero dicir, estudiosos e demais, non sei hasta que punto serían estudiosos responsables, digamos, que falaban de que este Mr. Phillips podía ser creación do propio Roma Santa, que non existira realmente, e que a base de cartas e demais tamén o dicían, pero este Mr. Phillips sí que existía, pero non se chamaba Mr. Phillips. Non recordo o nombre ahora, pero era... Te dijo ahora. Era Durand de Gros, chamábase esta persona. Non me gusta xa, non me gusta. Eu prefería creer que era toda invención de Roma Santa. Pois non. Non era invención de Roma Santa, pero sí que é verdad que... O sea, era como unha figura, parece ser que extraña e que apareció, bueno, pues como sempre, nos reyes xa sabes que están zumbadísimos e que fan cousas raras, sí, ¿no? Bueno. Interesábelles aí el rollo raro, sobre todo Isabel II, e tal, pero parece ser que os jueces tuveron mellor mentalidade que esta xente e dixeron gilipolleces axustas e esta persona vai ir para casa e xa está, vale. Os jueces tuveron mellor juicio en este caso. Increíblemente, sí. Así, redundante. Bueno, pues, increíble, non? Pues estas dúas historias invitamos a todos a que si queredes saber máis, pois investiguedes un poquinho. A verdad que do Diogo está un pouco algo complicado por tema de que, bueno, a ver, ler en portugués é relativamente sencillo, entonces pois tampouco é que sea tan complicado, pero a de Roma Santa creo que é unha figura tan nosa, tan non sei, a ver, amorboso, non, ler desta xente, pero cando é tan increíble como isto,
No, desde logo que é interesante para saber ben a nosa historia, verdad? Sí, a verdad que sí. Pois nada, Víctor, encantado, Bueno, pues... encantado de falar contigo destes temas. Queríamos comentarvos que, bueno, decidimos facer un pequeno cambio no formato do noso programa. Como ao final son temas así densos que moitas veces queremos así falar tempo, esplayarnos un pouco, decidimos pois gravar o programa aparte das noticias. Decidimos facer as noticias aparte e colgalas como aparte para, bueno, facilitarvos así escoitar o programa, e se vos apetece escoitar as noticias, pois que sean aparte e non mezcladas no programa, non? Claro. No, simplemente vamos a subir o programa un día, as noticias o seguinte ou 2 días despois, e poderedes, bueno, pues escoitalas como sempre, pero serán 2 programas aparte, digamos, por así dicilo. Sí, exacto. Un co tema principal e outro cas noticias. Claro, un é pois estrelados tema tal e outro é novas da estratosfera, pero como programa aparte. Así, pois eso. Xa a xente que lle apetece pois así algo máis lixeiro, coas novas así máis en tono jocoso e tal, como facemos sempre, pois que poidan escoitalas directamente sin que quede o programa así tan grande, porque senón ao final quedan programas de 2 horas e pois algunha xente pois pode perderse ou pode non interesarlle pois estar aí 2 horas enteiras, non? Así é máis asequible, máis fácil de separar, por así decirlo. Además así temos máis tempo en cada unha das cousas. Se nos queremos explayar un pouquiño máis, si estamos amenazando con facer os máis largos, pero Era todo unha trampa. Era todo unha trampa. As noticias agora van a empezar a durar 1h30, sabes, ou algo así. Básicamente isto é unha excusa para facer máis grande o tema e máis grandes noticias, non? Básicamente eso. A ver, no, pero sí. Pero sí. É o que pasa. Non prometo nada, pero sí, vai a pasar eso. Non prometo nada, pero seguramente eso pasa. Ten pinta de que pase eso, sí. Pues, pero bueno, eu creo que será eso, será mellor porque ao final o tema non queda tan cohibido e as noticias pois dades vos cuenta de que Iván acaba de dicir que hasta ahora estábamos cortando, sabes? Sí. Estábamos cohibindo, non sei. No, pero quero dicir, por ejemplo, si nos playamos un pouco de risas. 2 horas de programa. Claro, si nos playamos de risas nas noticias, eran 40 minutos de noticias, sabes? Entonces, sí. que faz 1 hora de tema e 40 de noticias? Non ten sentido. Entonces, por eso, creo que vai ser mellor para todos. Sí, no, a ver, o formato vai estar mellor así. Además, deste modo vai haber un pouquiño máis de estrelados que repertir nas 2 semanas que tardamos en facer cada programa, e poder estar máis tranquila a xente e a disfrutar máis. Hai música aí. Sí, foi unha chamada, non te preocupes. Vale. Pois nada, foi un placer facer contigo estes estrelados despois das vacacións de verán, Víctor, eso, para a xente máis e mellor. Efectivamente. Vémonos en breves. Peña, un abrazo, chavales. Chao. Y...